presidente, boas tardes a todos e a todas. Desde a Alternativa Galega de Esquerda, imos a votar favorablemente a esta moción, justamente porque creemos que esta moción que fai é incorporar un debate que emenda a totalidade a política inexistente industrial da Xunta de Galicia. Temos que dicir que o desleixo por parte da Xunta de Galicia é tal que ni siquiera cumpren as formas para que hoxe este alguén do goberno poda estar aquí hoxe escoitando as pretensións que ten o compañeiro Abel Losada e o grupo propoñente respecto dunha materia sustancialmente importante para Galicia. Pero insisto, ni siquiera formalmente vostedes están aquí para escoitar unha iniciativa que é fonda, que é de calado e que ademais seguramente de xeito transversal abrangue moitos dos aspectos da industria do noso país. Se tivéramos que facer unha fotografía fixa do que acontece en Galicia, diríamos que estamos diante un proceso de desertización industrial. Diríamos, ademais, que desde que goberna o Partido Popular xa casi perto dun sexenio, estamos diante dunha perda de emprego industrial do 26%. Diríamos, ademais, que estamos diante de un país minguante, no que o goberno da Xunta de Galicia non ten proxecto industrial, non sabe do que estamos a falar. Diríamos, ademais, que renuncian á capacidade de actuación nun sector fundamental que debería, ademais, desenvolver ao noso país. Efectivamente, señor Losada, vostede pide cousas relevantes nesta iniciativa, a primeira delas a que ten a ver justamente con a demanda de políticas de demanda agregada ou políticas expansivas. É imposible, señor Losada, calquera que lea os orzamentos da Xunta de Galicia que estamos a debatir nestes días, verá como non solamente non son orzamentos de axuste, de expansivos, non que son orzamentos de axuste, son orzamentos contracíclicos. Non solamente toman axudas, non que, sin lugar a dúbidas, non damos saído desa espiral diabólica na que nos teñen metido. Por tanto, son orzamentos que van a contraer todavía máis a economía e van a xerar todavía máis pago. Por tanto, unha primeira cuestión que vostede pide e que nos parece relevante, pero que vai a ser efectivamente imposible con estes orzamentos. En segundo lugar, incorpora un debate máis que interesante e profundo a iniciativa no apartado B, 1.B, efectivamente, no que atinxe ao papel que xoga o Banco Central Europeo. Miren, o primeiro que temos que ter claro é que ningún banco pode ser independente. O constructo da Unión Europea produciuse justamente sobre unha ferramenta que é o Banco Central Europeo, que dende o principio os teóricos da Unión Europea quixeron e despois afondaron os teóricos da construcción do sistema euro, quixeron que fora independente. Ben, o que estamos a vivir son as consecuencias desa banca, dese Banco Central Europeo, que como está a ser denunciado todos os días por todos os economistas e as economistas con sentido común, pois non solamente non actúa na economía, non intervén, sino que ademais especula co dinheiro de todos e todas. Especula en termos de que, como ben saben, el ofrece o dinheiro a 1% e, como estamos a destacar despois, efectivamente especula cos países no sistema de débeda nada máis nada menos que como mínimo a 5%. Por certo, nesta parte da cadena é no que estamos a decir que parte do que está a acontecer no sistema de débeda é que parte da débeda que temos no noso país, en Galicia e no conxunto do Estado, claro que é ilegítima e debe de ser repudiada. Por tanto, un debate profundo que, desde logo, entendemos, señor Losada, e que combatimos, ¿no? Efectivamente, despois todo que abrangue a iniciativa respecto dun novo modelo que pon o acento sobre as contratacións, sobre todo nas PEMES, non? E, dende logo, a referencialidade que temos do mapa, digamos, social galego, non o digo eu, de que o digo presidente do Consello Galego de Relacións Laborais, no que o sinal identidade é o rostro da pobreza e da precariedade. Un rostro, desde logo, que, insisto, non? O sinal de identidade do noso país. Por tanto, moi interesante o que se sinala respecto da necesidade de incorporar, digamos que a modo de medidas de discriminación positiva, que exixan novas condicións ou condicións dignas de traballo nesas empresas que, insisto, están precarizando o mesmo. Despois, para pasar rapidamente, non? Respecto das cuestións que teñen a ver
co programa de sostenibilidade enerxético para empresas e familias, pois a primeira das iniciativas que xa discutimos aquí en moitas ocasións co señor Fariñas respecto do que supón do que o a mudanza da lei actual, pois efectivamente, non solamente non temos que penalizar o autoconsumo eléctrico, senón que debemos de favorecer, por tanto, o que pide a iniciativa que haxa liñas de apoio xusto nese sentido, pois parece que é de sentido común e debería ser o normal e facer todo o contrario do que fai a normativa estatal nesta cuestión, porque xa digo, remato. E finalmente, a última das iniciativas que avanza respecto aos incrementos orzamentarios para propiciar un novo modelo, digamos que, de cualidade, de valor engadido, de I máis D máis I no noso país, pois parece tamén que é de sentido común. Eu remato, como a señora Adán empezou unha parte co sector naval. Si algo ten o sector naval é que xenera un altísimo valor engadido. Si algo ten, e falo xa do sector naval público de grandeza, é que levamos pedíndole, como sabemos, ao como saben os deputados e deputadas do Partido Popular, que na comarca de Ferrolterra se traballe directamente coa universidade que temos ademais ali dirixida nestas materias para xusto avanzarnos na producción de alta tecnoloxía nesta cuestión, e non solamente non queren facelo, sino que repudian esta posibilidad. Por tanto, efectivamente, frente ao que está a facer o Partido Popular, señor Rosada, é dunha emenda a totalidade, por suposto, con algún matiz respecto da biomasa e alguna cuestión menor, a Alternativa Galega de Esquerda vai a votar favorablemente.